¿Queréis aprovechar? No, no. Temos un compromiso nesta legislatura que fixen público no debate de investidura, 39 centros de saúde. Nestos primeiros meses levamos destos 39 inaugurados 6. En Pereiro da Guiar, en Ourense, na Estrada, en Omelladoiro, na Xerencia de Santiago e outras reformas, 2 na Rúa Cuba e Colla, relativas a Vigo e outro centro de saúde en Cenlle. Están 9 centros de saúde en construcción ou reforma, 3 a través de convenios cos concellos e 13 obras identificadas incluídas nos orzamentos do ano 21, me refiro a centros de saúde, e estamos pendientes de convenio con outros concellos para ter parcelas axeitadas onde poder construir. Non podemos construir, lóxicamente, só por acordos plenarios, senón se temos parcelas axeitadas para a súa construcción. Estos son os 39 centros de saúde que temos que acometer esta legislatura. E dentro do ano 2009 levamos executados 79 centros de saúde, con 100 millóns de euros.